Ola a todos e todas. Hoxe imos falar dun dos grandes paradoxos do noso tempo. Como é posible que nun mundo que xera tantísima riqueza siga existindo a pobreza? Pois ben, nesta análise imos meternos de cheo na economía. Queremos entender como funciona ese motor que move o mundo, por que ás veces falla de xeito tan rotundo e, sobre todo, que plan global temos en riba da mesa para construir un futuro que sexa de verdade máis xusto para todos. Pois sí, a resposta é que sí. E, ollo, esta cifra non é só un número nunha estadística, é o síntoma de algo moito máis fondo, dunha fractura social que chamamos desigualdade. E claro, este dato obríganos a facernos preguntas algo incómodas, quizáis. Como se está a repartir toda a riqueza que xeramos? E por que esa fenda, esa distancia entre os que máis teñen e os que menos é tan xigante? Vale, para entender esa fenda, o primeiro é o primeiro. Hai que entender como funciona a máquina, así que imos ver os conceptos máis básicos da actividade económica, que non é outra cousa que ese gran motor que fai que as nosas sociedades se movan. A ver, podemos pensar nisto como un gran ciclo, non? Están as empresas, as familias, cada persoa, todas as pezas forman parte deste sistema. Un sistema que, en teoría, debería funcionar para o ben de todos. Pero claro, a palabra clave aquí é precisamente esa, en teoría. Son, por así decilo, os tres piares. Dende que se fabrica algo, se leva a tenda e finalmente chega ás nosas casas. Producción, distribuición e consumo. Parece simple, verdad? Pois, justo na complexidade de todo este proceso é onde nacen as grandes fendas das que falábamos. E claro, a pregunta é, que pasa cando ese motor non funciona igual para todo o mundo? Pois que aparecen os seus fallos máis graves. E o peor de todos, sin ningunha dúbida, é a pobreza. E aquí chegamos a un punto que é fundamental entender. Ser pobre non é só non ter cartos na carteira. É algo moito máis profundo. É a falta de acceso a dereitos humanos básicos. É, en esencia, que non se respete a dignidade das persoas. E eses dereitos que faltan teñen caras moi concretas. A pobreza é pasar fame. É vivir nunha casa que non é segura. É non ter acceso a algo tan básico como auga potable. E ter que traballar en condicións perigosas por un soldo de miseria. Todas estas son realidades que, sinxeramente, impiden que unha persoa poida medrar e desenvolver todo o seu potencial. Moi ben, pois agora imos poñerlle números a todo isto, porque os datos, aínda que poidan parecer fríos, son os que nos mostran a verdadeira magnitude desta fenda, a distancia real que separa a uns poucos de moitísimos. O que estamos a ver neste gráfico é abrumador. A desproporción é sinxelamente brutal. O 10% máis rico do planeta ten nas súas mans o 75% de toda a riqueza. E a metade máis pobre de toda a humanidade, pois apenas un 2%. Paremos un segundo a pensar nisto, A metade da poboación de todo o mundo vive con só o 2% da riqueza total. E para que non pensemos que isto é algo que pasa moi lonxe, imos ver os datos de España, porque a fenda tamén a temos na casa. Unha persoa que está na metade da poboación con menos ingresos gaña de media uns 13.000 euros ao ano. Ahora, imos ao outro lado. Alguén do 10% máis rico ingresa 105.000 euros. Casi 8 veces máis. O contraste que vemos no gráfico, fala por sí mismo. Entón, ante este panorama, a gran pregunta é: que se pode facer? Hai algún plan? Pois sí, a resposta é un sí rotundo. E non é un plan calquera, é un plan global, colaborativo e moi ambicioso. Temos que viaxar ao ano 2015 porque aí pasou algo realmente histórico. Imaginade, 193 países, ou sexa, prácticamente o mundo enteiro, puxéronse de acordo para asinar un pacto, unha folla de ruta compartida para conseguir a prosperidade da xente e, á vez, coidar o noso planeta. Ese gran plan son os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, os ODS. E aquí os temos. Son 17 en total. Van dende o fin da pobreza e a fame cero ata a igualdade de xénero ou a loita contra o cambio climático. Son 17 obxectivos que están todos conectados entre sí e que funcionan como un mapa que nos guía cara a un futuro mellor. Pero claro, como se leva todo isto á práctica? Cales son as accións concretas? Pois a folla de ruta é bastante clara. O primeiro de todo, crear emprego que sexa xusto e seguro. Despois hai que garantir a integración social, que ninguén quede fora. E aquí ven un punto clave. É fundamental fomentar alianzas entre os países como di o ODS 17, e tamén poñer en marcha políticas que aseguren a igualdade de oportunidades e que todo o mundo teña acceso a recursos e tecnoloxía.
Moi ben, xa analizamos o problema, vimos os datos e falamos do plan global. Así que agora a pregunta de casi inevitable, non? Que papel xogamos cada quen en todo isto? Esta frase, a verdade, dalle no cravo. Porque unha economía que sexa de verdade sostible non é a que máis medra en números abstractos, no, é a que consigue repartir mellor a riqueza que xera, a que garante dignidade e oportunidades de verdade para toda a humanidade. Así que se temos que quedar con unha idea clave, que sexa esta. Para combater a pobreza hai que construir unha economía máis xusta e a vez fortalecer as alianzas entre os países. Non hai atallos nin fórmulas máxicas. Y con esta última reflexión imos pechando. Non é unha pregunta para responder agora mesmo, senón para levala e darlle unhas voltas. Porque se damos por feito que unha distribución xusta da riqueza é posible, a pregunta que nos queda no aire é: que papel xoga cada quen na construcción dese futuro? Ao final, este reto que é global depende tamén de decisións e accións locais. Cada pequeno xesto conta. Moitas grazas por acompañarnos nesta análise.